O Concello de Pontevedra avanza no proxecto global de rehabilitación da Praza de Barcelos. A actuación comezará próximamente coa reforma das vías perimetrais leste e sur. E a última remodelación que se fixo potente foi no ano 97. Se vai a levantar en fin, todo o perímetro e se van a cambiar todos os servicios, garantizando obviamente a separativo de pluviales e residuales, metendo todos os servicios con unha actuación sobre as beiras rúas tamén, eliminando o lastro que hai neste momento, e vai levar unha nova iluminación tamén. Pronto comezará o proceso de licitación do contrato desta obra, que terá un prazo de execución de 12 meses. O proxecto redeseña toda a circulación e habilita aparcadoiros de servizos na beirarrúa contraria a dos negocios. Ademais, manterase un carril único con entrada dende a Rúa Perfecto Feijóo e saída cara a Cobián Rofiñac. Vai a significar, obviamente, unha ampliación das beirarrúas, polo tanto, maior calidade para as persoas, para os peóns, e tamén para favorecer a actividade económica. Os aparcamentos que van quedar van a ser aparcamentos de servizos. A obra conta cun orzamento de máis de 2 millóns de euros. A Deputación de Pontevedra financiaraos de xeito íntegro no marco do convenio de colaboración asinado esta mañá. Este ano 22 vai a ter unha aportación por parte da Deputación de Pontevedra que supera os 863.000 euros. Está contemplado que para o ano 23 1,2 millóns. Dende o 2016, cando o PSOE e BNG comezaron a gobernar a Deputación, a institución e o Concello de Pontevedra asinaron xa 26 convenios de colaboración, que xa suman 18 millóns de euros. Que respetando a autonomía local e o Concello de Pontevedra o que decide dende o ano 16 en que se invisten eses recursos. No primeiro mandato bipartito da Deputación foron 14 os convenios asinados por valor de 10,6 millóns de euros. Neste segundo xa son 12 os acordos dotados con máis de 8 millóns.